Hola, ¿qué tal? Ben, onte paseime por aquí para contarvos unha anécdota sobre estos cadros que teño detrás e aproveitei a ocasión para preguntarvos se coñecíades como é o acompañamento que fai un adestrador emocional. Ben, algunhas de vos respostastes que non sabíades como é e ademais engadistes que queredes saber máis sobre este acompañamento. Ben, teño que aclarar que eu vou vos a falar de como fago eu ese acompañamento. Non todas as persoas acompañamos igual, eu teño o meu propio método, eu traballo con técnicas que veñen de distintas escolas, pero teño o meu propio método de traballo. Entón, que fago eu no adestramento emocional? Ben, o que fago é facilitarlle á persoa a información, sobre todo, importantísimo, porque sin información non vamos a ningún lado. Facilito a información e facilito as ferramentas e logo acompaño no proceso de autodescubrimento, de desenvolvemento, de crecemento persoal, que isto pode desembocar en un montón de cousas, todas boas, por suposto. Ben, de que xeito facemos? Con respecto ás emocións, moi importante coñecer en liñas xerais que é unha emoción e para que serve, pero logo ir debullando emoción por emoción, como funciona, como se comporta e sobre todo como se comporta cando non funciona ben. É dicir, como podo recoñecer en min unha emoción disfuncional. Por qué? Porque isto é o que me vai a axudar a localizar ese pau na roda que digo moitas veces e poder sacalo. As emocións saben funcionar ben, saben o que teñen que facer. O que pasa que a veces atópanse con atrancos e iso non lle permite fluir. O que vamos a facer é ir a identificar esos atrancos, poder desfacelos e permitir que a emoción flúa de xeito natural e que poida facer o seu traballo, que é axudarnos a atopar respostas, a salvar os distintos obstáculos ou as distintas dificultades que nos vamos atopando na vida. As emocións son todas boas porque todas nos levan a unha finalidade e cada vez que vamos acomodando a base das nosas emocións, tamén se van acomodando todas as outras emocións que están colocadas en riba cara ao cumio, porque as emocións preséntanse como unha pirámide. E eu sempre, no meu acompañamento, traballamos desde a base desa pirámide. Co cal, cando chegamos aos chanzos superiores, xa hai moito traballo feito porque hai unha parte importante que xa se acomodou da que quen era responsable eran as emocións que estaban de base. É un traballo moi sinxelo, moi simple, moi efectivo e que se fai, ou eu polo menos este acompañamento fago sempre ao ritmo da persoa. Non adoito marcar os plazos, si que teño unha escaleta, por chamarlle de algún xeito, que nos di lugares a donde temos que ir, é dicir, capítulos que temos que coñecer, emocións que temos que coñecer e en que orde se van a ir presentando. Pero logo o tempo que ti necesites para xestionar eso, para integralo en ti, eso depende da persoa, porque fixadeus, un acompañamento é iso, acompañar, non é intervir. É acompañar e dar as facilidades para que esa persoa poida transitar por este camiño que decideu andar. Non é intervir ni decirle colle por aquí, colle por ali, non é acompañar ofrecendo, bueno, unhas ferramentas que fagan moito máis fácil esa decisión de cara a onde tiro e logo que axude a xestionar as cousas que me vou atopando no camiño. Bueno, non sei se me liei moito porque xa sabedes que a mí me gusta divagar. Bueno, non sei se me gusta, pero dáseme por ir por aí. Se tendes máis dúbidas, por favor, facedemo saber. Para min esta ferramenta do adestramento emocional é imprescindible
na vida e ali donde conto, donde vou falando de emoción, sempre me din o mesmo. Isto tiño que saber todo o mundo. Isto había que aprendelo nas escolas, sí, pero para aprendelo nas escolas primeiro temos que aprender as adultas. Entón, vamos a aprender a funcionar ben como adultas, e cando digo ben refiérome a fluir, a ser capaz de enfrentarnos aos problemas como se foran retos, a topar solucións da maneira máis sinxela posible, da maneira máis práctica, aceptar as perdas, gañaremos en seguridade, gañaremos en aprendizaxe, gañaremos tendo unha mellor comunicación, gañaremos en xusticia, seremos máis xustas con nós e cos demais, gañaremos en recoñecemento, en estatus persoal, tamén gañaremos en sentirnos en pertenza co resto das persoas coas que convivimos, somos persoas sociais, e o máis importante, ganaremos en plenitude e en paz interior. Se te animas, escríbeme, pregúntame o que queiras, estou á túa disposición. E, hombre, non sei, é unha oportunidade moi boa para mellorar a túa vida. Ti que dis? Eu faría. Que de feito xa o fixen. A ver, que cousas teño. Ben, espero que vos servira esta explicación. E insisto, comentádemo. Que vos parece? Parecevos interesante? Non vos parece interesante? Crees que vos podería axudar na vida este sistema? Queredes saber máis? Ai, teño moitas ansias de saber. Contamo todo, contamo todo. Bicos!